Ese algo de Xano Meira é un sentín, un desafogo como se tivese medrado de súbito. Non era para tanto, pero como sempre me tiñan contado, comigo iban Secundino, Lelo e Moncho. Despois asuntousenos Serafín do Pesco. Levábamos cordas e fouciños. Eu cullín na espeteira o máis novo, acabado de crabuñar. Percorremos montes e camposas. Andivemos polos roleiros e prados e pola beira do río. Trouxemos cada seu feixe e recendo das ervas e a ilusión do fumazo empurrábamos. E non había pernas cansas nin zocos que manguase. Anoitecía. Pousamos os feixes na encrucillada e sentámonos derriba deles. Algúnas mozas pasaban para a fonte. Facede un lume ben grande, dicíanme sonrindo. Un carro de monxes viña renxendo anteposto. Detrás, un home e unha muller. Seica teremos fumazo. O home deu unha pancada no meu feixe. Sí, señor, dixen eu. Os rapaces non se esquecen do San Juan, terceu a muller, e seguiron co carro anteposto polo camiño da aldea. Aquela tarde, primeira vez que me deixaban ir, deprendín para sempre a escoller as plantas sagras, estalotes, ervas de Santa María, faiscas verde, follas de castiñeiro de vieteiro, polas de oliva, codesos, follas de loureiro, trobiscos, polas de nogueira, rosas de nabo e romeu. Amoreámolas no medio da encrucillada e despois de cear pusemos o lume. Foi chegando xente, mocidade, vellos, nenas, aldea polo pé, xerras de viño, pandeiretas, unha gaita, con todo o tío Anselmo da Regueira, que nos seus tempos de rapaz o fumazo era máis lucido, andrómenas, todos os vellos din o mesmo das cousas que facemos os novos. O fume, un esteo groso e moi longo de fume subía paseniño, canso, escuro, sen espanecerse. A noite era maina, queda como se fose finar o mundo, e nos veña de atizar as ervas, mentres mozas e mozos collidos pola man brincaban por riba do fumazo dicindo: Sálvame, lume de San Xoán, que non me morda nin cobra nin can.